Susana. Estamos aquí presentando o proxecto Mulleres na Ciencia. Hoxe, meu fillo Tiago máis eu, imos vos contar algo que xa me ensinou miña avoa. Ola, esta é a miña avoa Dorinda e vaivos a presentar como se fai xabón antigamente. Para o proxecto da Avoa na Ciencia eu vou entrevistar a miña avoa Lita, que nos vai dicir como quitaba ela grans e furúnculos. Ola, eu son Natalia, esta é a miña avoa Celia, que vai explicarnos o viño. Eu son Carla e esta é a miña avoa Ángeles. Eu aprendín na miña casa, había vacas, e facían queixos, xa a miña abuela, despois miña nai, pero bueno, sigo me acordando pois como se facían. Ola, eu son Noel e esta é a miña avoa Juana. Vou vos enseñar como se fai un pan de bueno, a meloa. Eu son a abuela de Samuel. Samuel vai me axudar a facer os yogures. Ola, chamo Antía e hoxe vamos a facer jabón. Vou presentar a miña avoa. A miña avoa chámase Ángeles. Que lles contamos? A ver, contámoslle que usamos para pescar as luras. Unha poteira. Sí. Unha poteira, verdade? Facíades jabón para lavar as mans? Tamén facíase xabón para lavar as mans e para lavar a roupa. Eu aprendín eso de miña nai. Nas aldeas empezouse a facer o xabón cando se deixou de consumir a grasa. O xabón, hoxe facémolo máis que nada para reciclar, porque este é aceite usado de fretir. Nunca o tiredes, eh? É dicir, na casa que non o tiren. Que vamos a empezar a facelo, poñemos a mascarilla polo da sosa e temos ventilación ademais. Sosa, pois mira, sosa é hidrato de sodio. Parece sal, é moi parecido porque é granulado. Pasar este bote non o destapedes, eh? A sosa, en realidad, o que vai facer xa é pois quentar un pouquiño a agua. Entonces, ahora sí, Antía, tú revolve pouquiño a pouco e vamos botando pouquiño a pouco aceite reciclado. Entonces imoslle ir botando a grasa. Ahora temos que esperar a que se nos desfaga, que nos vaya endurecendo e que nos salga. A ver, a min tenme contado que tamén se facía medicamentos antigamente. Como facías? Bueno, a ver, medicamentos, pois non facíamos, pero, a ver, eu teño feito, pois Curiñas. simplemente con mel e limón para a garganta. E para a barriga tiñas? Bueno, para as barrigas, as mulleres de antes bebían un pouquiño de ginebra. Que pillas. A miña avoa Manuela. Ela, si nacía un neno na aldea, ela iba a sacar ese neno. Ela, para unha hemorraxia, ela para calquer cousa, ela pos granos, que antes había moitos granos, moitos furúnculos, non había. Ela iba a todo eso. Para o remedio, que vamos facer? Vamos a cortar un casquiño de cebola. Este é o grano, este vai ser o gran que temos aquí, que é o malicioso. Cóllese e botas aquí, no casquiño, un casi nadiña de mel así, con que non se salga pa fora. E con esta caloriña ponse encima do grano ou do furúnculo, do que sexa. Unha gasiña por encima, deixas pasar o tempo e ás 3 horas ou así, ese grano reventou, saleu toda a pus. Este remedio úsase para combater as miñocas do intestino. Tomamos a medida de unha culler de azucre e a de unha culler de augardente, que imos engadir en último lugar tamén de unha culler, en este caso, do aceite. O remedio básase en o azucre, o que fai é atraer as miñocas. E a través do aceite, digamos que quedan presas e despois o aguardente pois termina con elas. Os calamares teñen unha boca que é como se fora un pico dun loro. Contamos como facemos eses peixiños. Utilizamos tacos de poliuretano. Este flota legulín. E aquí, nunha parte de aquí, vai estar a cabeza, imoslle cortando por aí para facer a forma da cola. E teríamos que pegar isto así. Agora xa temos un peixe de verdade, verdade? Sí, temos un peixe de verdad. As carnes como as conservabas, como as facías? Ah, uf, pois mira, agora é moi fácil, porque agora temos todos temos congelador, pero antes non. Entonces as carnes, cando se facía a matanza, había que conservalos en sal. Vou botar a fariña de millo e despois bótaselle o sal, un pouquiño de sal, botamos unha pouquiña, a agua ten que ser ben quente, agora botamos o fermento. O fermento ten que estar feito 2 ou 3 días antes para que a masa levede ben. Porque se non leveda ben tamén queda moi cerrada. E nesa levadura fago, boto todo e despois deixo así 8 días, así vaise remexendo. Entonces aí é onde se forma o fermento. A masa pódese mezclar fora do cuenco? Chamábamos unha artesa que era de madeira, como se fora unha caixa grande, e vían e amasaban. Despois de que está levedado, pois vai nun recipiente e vai para o forno. E despois esperar hasta que estea cocida. Eu aínda fixen bastante viño hasta o ano 93 e despois vamos explicando como hai que facerlle a uva, erfollala, ladroala, sulfatala e despois hasta que se chega a vendima hai moitos pasiños a dar. Pois este é o procedimento do sulfatar, hai que sulfatar ben para que non lle entre enfermedad na uva. Ves, aquí xa están pisando as uvas, eh? Cos pés. Sí, en moitos sitios sí que se fai cos pés, porque esta uva ten que fermentar, nos dábamoslle sobre 8 ou 10 días. O yogur ten bacterias moi boas, só sabedes, verdad? Este é o fermento que lle vamos a poñer a este leite e despois pasámolos a esta yogurtera. Primeiro poñemos o yogur, non, Samuel? Ahora vamos remexendo. Así. Quitamos as tapas. Temos os botes Quitamos as ben esterilizados, vale? Fervémolos en auga quente. Hai moito. 1 litro de leite e un yogur danos pa sete. Ahora collemos e botámolos aquí. E cando caducan, Samuel? Cantos días os podemos ter na neveira? Bueno, temos os días para comelos, que son máis ou menos unha semana. Este leite hai que ordeñar a vaca, o cuajo que se lle bota, e agora lle vamos a botar un pouquiño. Estos son 5 litros, sobre 5 litros. Lle vamos a botar así, máis ou menos así. Si, agora vai Carla a coller e partir aquí o queixo. Así. E despois, non se fai só o queixo, pódese facer tamén a manteca. Este leite, se o deixamos dun día para outro, esa que ten por encima, cando non nos gusta a nata esa que ten por encima, lle sacamos, esa se suele coller pa un cacharriño e despois iba xuntando e se facía a manteca. Así, va sacando así, e se bota pa este cacharriño. Ahora hai que ir facendo así, para que lle saia, mira. Mira, e prácticamente ya el queso lleva a forma. Secar depende, se o queres moi curado, pódelo ter hasta un ano. Pero bueno, se o queres así un color normal ou eso, 3 semanas, un mes xa está curadiño.